Bueno, pois moi bo día a todos e a todas. Antes de nada, pois nada, graciñas polo convite e parabéns á organización pois por esta segunda edición deste festival de podcast e pola completa programación que están a ofrecer tanto na xornada de onte como ao longo desta xornada de sábado. A mesa que imos ter agora titulouse Facendo Memoria e o que se trata é un pouquiño de coñecer distintos proxectos que están en marcha nestes momentos na nosa contorna, aquí na comarca de Ferrolterra, pero tamén outro proxecto que abrangue todo o noso territorio de Galicia. Vou presentar aos nosos convidados e convidadas. Aquí á miña esquerda, Nuria López, autora da A Ferida Aberta no 36, ela é xornalista na Radio Galega, como digo, creadora do podcast A Ferida Aberta no 36, centrado na divulgación histórica e a memoria democrática en Galicia, un proxecto dunha enorme calidade técnica que, dende logo, convidamos a que descubrades se aínda non escoitachedes ningún dos seus capítulos, no que se lle dá voz pois dun xeito riguroso e cunha enorme base documental a voces diversas. A súa esquerda, Vera Varela, documentalista, moitos de nós coñecémola grazas precisamente ao intenso labor de divulgación sobre a memoria histórica que está a facer pola comarca daqui de Ferrolterra, partindo do proxecto Mugardos, Lugar dos Silencios. Onte mesmo estivo no Seixo facendo unha proxección deste documental e tendo tamén logo pois un tempo para o debate e para a conversa tamén coa veciñanza do Seixo. Mugardos, Lugar dos Silencios narra o acontecido pois nese concello durante a ditadura franquista e a peza pois recolle os testemuños de dúas veciñas de Mugardos que contan a historia, non, da súa familia, a dura historia da represión que sufriu as familias destas dúas mulleres. E aquí á miña dereita, Jorge Salgado, ele é arquitecto do Pazo do Piñeiro, que, como supoño que saberedes, é un edificio histórico que se sitúa na parroquia de Camouco, no concello de Ares. Ele é o responsable do proxecto arquitectónico, da dirección das obras, non, de rehabilitación dese Pazo do Piñeiro en Camouco. E por que está aquí? Bueno, pois porque el impulsou, para entender un pouquiño cara onde tiña que ir esa rehabilitación, impulsou pois este libro que teño aquí, O Pazo do Piñeiro, no que se recupera, non, a historia do Pazo do Piñeiro con un momento moi importante, e por eso está hoxe aquí, que son os sucesos do 36 como un espazo de represión franquista e tamén o incendio que se produciu no ano 49 nese Pazo pola acción da guerrilla antifranquista, que supuxo tamén un punto de inflexión tamén para a parte arquitectónica do Pazo, como seguro despois nos a comentar Jorge. Bueno, pois por que están aquí? Bueno, pois porque nos tres casos recuperan a memoria histórica pois a través de distintos formatos, intentando ir un paso máis alá. Non é importante o que contan, pero entendemos que tamén neste caso é importante como contan, a través dun podcast, a través dun documental ou neste caso pois a través dun libro no que a memoria histórica tamén está moi presente, non? E queremos contrapoñer un poquinho esa era a idea que se nos comentou dende a organización, que o que se pretendía con esta mesa era contrapoñer un pouquiño pois estes proxectos e o tratamento que se fai, non, da memoria en comparación cos medios de comunicación convencionais, onde pois hai certas limitacións tanto na narrativa como no contexto ou incluso no espazo no que se asenta, non, as historias que se contan alrededor da memoria. Entón imos falar destes tres proxectos e eu casi que creo que o mellor é que coñezamos un pouquiño aos autores destes proxectos e un pouquiño pois como xorde cada unha destas iniciativas. Comezamos, xa que estamos no festival de podcast, comezamos con Nuria. Preguntarche, Nuria, pois iso, como nace este proxecto e un pouquiño por que escolles, non, que sexa un podcast ese formato que ti queres. Moi bons días a todos e a todas. Grazas por convidarme a esta mesa redonda. Grazas, Dani, que por fin nos reencontramos despois de moitos anos. Pois non che sabería dicir moi ben como nace o proxecto. Nace casi dunha necesidade vital, porque foi nun momento no que eu, desde o punto de vista laboral, vime afastada dun medio ao que me levo dedicando desde hai máis de 30 anos. A radio abandonoume a mí, non abandonei eu a radio, e eu sentía que tiña que seguir contando historias, non? E entón, como no pasado, hai xa moitos anos, hai máis de 20 anos, realicei algún tipo de investigación relacionada ca memoria, tuve algunha publicación relacionada con
con persoas represaliadas, pensei que quizáis era o momento de volver retomar pois todos eses arquivos que tiña eu na miña casa, as miñas anotacións, as miñas fotocopias, e intentar reconstruir un pouco a historia do que aconteceu, non? Porque sí é certo que, bueno, este ano pois estamos conmemorando o 90 aniversario do golpe, pero sí é certo que moitas veces estes temas non forman parte da xenda dos medios. Mais aló do que son homenaxes e pouco máis, non? Ou unha noticia de alcance que se poda producir desde o eido xudicial. Pero despois estes temas prácticamente están fora da xenda do día, non? E entón eu a partir de aí pois decidín ir aprendendo e ao mesmo tempo ir compartindo a miña aprendizaxe. Un traballo de divulgación tendo en conta que eu non son historiadora. Eso sempre o teño, o digo ben claro, eu aprendo cos meus convidados e cas miñas convidadas e comparto, non? E entón trátase basicamente de recuperar a memoria oral, non? A memoria oral e hai 4 patas moi importantes que son os que me axudan a construir estes capítulos. Por unha banda, os historiadores e investigadores. Sin eles sería imposible montar todas estas historias. Eles e elas son os que me dan o contexto e as claves para coñecer que pasou, en que momento e en que lugar, e despois vou casi do xeral ao particular. Intento despois buscar as testemunhas, non? Que son, para min, o valor esencial do podcast. Porque, aínda que non o pareza, aínda siguen persoas vivas que recordan o que pasou porque lles pasou a eles ou pasoulles aos seus pais ou pasoulles aos seus abuelos. Pero, bueno, para min o testemunho fundamental é daqueles que o viviron directamente. Onte, por exemplo, tive unha ocasión de falar cun home chamase Orientado e el mataron o seu pai no 36, el era un bebé e contoume un pouco como se refai unha familia cando o cabeza pois desaparece de unha forma tan brutal, non? Entón, os elementos fundamentais, historiadores, investigadores, testemunhas e, claro, asociacións memorialistas, que son as que levaron o peso durante moitísimos anos, non? Son os que se encargan de recompilar esas historias, marcar eses lugares da memoria e tamén facer un pouco de pedagogía. E despois vou moito aos libros. Vou moito aos libros, vou tamén ás cartas, as fotografías e a todas esas pegadas que van deixando, por exemplo, os presos dos campos de concentración ou de outros lugares, que ao final eles naquel momento tamén estaban facendo memoria de algún xeito, non? E todos esos debuxos que ao final aparecen en Camposancos ou esas cartas que escribe o preso para despedirse da súa familia tamén está facendo memoria, porque non é unha canle persoal, é unha canle para dicir, mirade, aquí está pasando isto, estas persoas nos están matando e queremos que vos o contedes, non? E entón iso é o que eu intento, recuperar esas voces que durante moito tempo estuveron invisibilizadas e reconstruir o relato. Pensaba nun primeiro momento, porque isto vai evolucionando, non? Nun primeiro momento ia circunscribilo que foron os anos do golpe e os primeiros anos da ditadura, pero rapidamente dime conta que aquilo era un erro e que había que abrir o mapa, abrir o foco, estendelo a toda Galicia e tamén na cronoloxía, no que é o elemento temporal. E entón cubro dende que se produce o golpe ata a chegada da democracia. No último capítulo, por exemplo, está centrado no tardofranquismo e, por exemplo, hai unha testemunha que me relata con claridade como foron as torturas que lle propinou Billy el Niño, por exemplo, non? Bueno, pois eu creo que son historias que deben ser contadas e coñecidas. Bueno, pois imos trasladarlle a mesma pregunta a Vera, no seu caso, con ese documental. Que valor aporta, non, a historia que ti queres contar nese documental, que sexa precisamente un formato, neste caso, audiovisual? Por que escolliches que Mugardos, Lugar dos Silencios, fose un documental e non, por exemplo, un podcast? Pois é que me sinto bastante relacionada co que estaba dicindo Nuria, porque tamén pasa un pouco eso, eu estudiei produción de audiovisuais e os audiovisuais tamén me abandonaron un pouco a min, pero eu non a eles, non? O que o leva por dentro, pois tamén ten eso. O certo é que é moito máis habitual atoparse pois con podcast, con libros, e o formato audiovisual pola súa complexidade, é bastante máis complicado de levar a cabo, precisamente porque tes que ter un equipo, porque tes que ter... Pero se daban as circunstancias de que eu tiña a axuda e o material necesario para leválo a cabo, e me parecía un soporte que non só
podía dar voz, non? Que non estou, por favor, non menosprecios podcast que me chiflan e demais tamén quería que isto evolucionara a podcast, pero bueno. Pero bueno, ver as expresións das señoras as que a entrevistas, non? Contando a súa primeira, o sea, historia en primeira persoa, dá outro xeito de ver as cousas. E nace da curiosidade de saber que pasou nesta casa, non? Ti ibas polo teu pobo, falábamos antes, non, fora da mesa, a importancia da historia que nos contan, pois que case sempre sucedeu nas grandes cidades, non, esos grandes eventos. A importancia da historia personal, da historia pequena, que non ten menos valor que as grandes batallas, non? Precisamente no documental se chama Silencios precisamente porque era a valentía de quedarse calado, non? Son dúas señoras, a unha lle mataron o seu pai, a outra, bueno, as dúas tuveron escapados nas súas casas, e unha delas contaba que ela enterouse de que tiña escapados na casa cando tiña 6 anos, non? O ser capaz, o ser responsable con 6 anos de saber, bueno, eu non podo decir nada, non? Pero que ata cando os compañeiros, os amigos viñan a xogar a casa, ela sabía que non podía mirar para a fiestra de arriba para non delatar que os homes estaban nesa ventana de arriba, non? Entón, calcular todos os teus movimentos, todas as túas palabras, e logo, a parte de, cando xa pasan os anos e chegar aos días de hoxe, por fin falar, porque para Pilar, por exemplo, era a súa primeira entrevista, era a primeira vez que falaba, é increíble o que narra e como o narra, porque o levaba dentro tanto tempo que logo sácalo para fora, pois para ela dase a dicotomía de que, por un lado, foi moi complicado emocionalmente sácalo para fora, pero por outro lado decíame que, bueno, sentíase ben unha vez fora, porque sabía que esa historia agora xa está aí fora, non? Que non se vai esquecer, que non se vai olvidar, porque cando esta xeración morra, é o que estaba dicindo Nuria, sí, hai xente viva todavía, pero pouco a pouco van a ir desaparecendo, pero as historias non deberían de esquecerse, non? Entón, pois, recuperar pois esa parte da valentía das nosas veciñas e veciños que temos ao lado e que non sabemos todo o que pasaron e viviron. Bueno, voulle preguntar tamén a Jorge neste caso, pois que sentido ten para un arquitecto pois entender a historia dun pazo para rehabilitar precisamente ese pazo, por que facer non un libro partindo da rehabilitación dun edificio, por que facer un libro para entender a historia dese lugar e para darlle forma, non, a ese proxecto de rehabilitación? Sí, bueno, boas tardes, bons días a todos. Bueno, a mí no ano 2021 me encargan o proxecto de rehabilitación do Pazo do Piñeiro para facer un centro de investigación agrícola, non? Nesas primeiras visitas que facemos ao Pazo, pois nos damos conta de que, bueno, aquelo non responde a unha arquitectura tradicional do que era un pazo, tiña pouco que ver ca arquitectura popular tamén, que normalmente teñen estos pazos, non? Entón, bueno, nese momento entendimos que o que había que facer un traballo de investigación que non solamente afectara o que era o edificio para saber o que pasou ali, sino que tuvera que ver tamén ca xentes que habitaron o edificio e con os acontecementos que ali sucederon, non? Entón, bueno, pensei que as persoas adecuadas para poder traballar aí era Carlos de Castro, que a encomenda que se lle fixo foi que estudiara o edificio desde que tiñamos os primeiros datos no siglo XVIII hasta máis ou menos o ano 36. A Bernardo Maiz lle pedín que fixera o traballo desde o 36 hasta prácticamente finais do século XX, e aproveitando que xa tiñamos que xa estábamos en obra no Pazo e que no predio do Pazo hai un castro, un dos castros máis importantes o castro máis importante de Ares Mugardos, casi, que prácticamente non se tiña datado ou non había moi pouco coñecemento del hasta casi que se fan as obras da autovía, non? Que cando se descubre a importancia que ten o castro, pois lle encomendei que fixera unha pequena reseña do castro, non? Para, digamos, cerrar o círculo a nivel histórico de todo o que era o que había sucedido ali no Pazo, non? Entón, bueno, o traballo era, basicamente, era un traballo de investigación que tiña como obxectivo poder tomar decisións despois na rehabilitación que se fixera do Pazo.
Unha vez que tiñamos feito todo ese traballo, pois había como dúas posibilidades, ou guardar todo eso nun caixón ou publicalo, non? E ao final, bueno, entendíamos que era importante publicalo porque a xente normalmente tiña coñecemento de feitos aislados, pero non había un hilo argumental do que era toda a historia do Pazo, non? No Pazo, bueno, como comentaba antes Daniel, houve como dous acontecementos, non? No ano 36 hai unha orden da República que mandan requisar as armas. Entón, un comité de republicanos de Ares, Mugardos, Cabanas e Fene van ali ao Pazo, lle piden as armas ao que daquela era o propietario, José Otero, e a emisora de radio. Se negan a facilitar nada deso, entonces sitian o Pazo, iban acompañados do que eran os carabineros naquele momento. Entón, desde unha das torres do Pazo, un dos fillos de José Otero, Antonio Otero, lle pregunta ao pai, ve unha luz fora e que fago, e lle di dispara e cando matan ao carabinero, non? A partir dese momento se produce unha toma do Pazo, que sale pola porta de atrás un cura que estaba no Pazo e un dos fillos, Gumersindo, lles disparan e matan a Gumersindo máis ao cura, non? Entón, collen ao propietario José Otero e levan á cárcel de Pontedeume, con a cousa de que aos 2 días o golpe de Estado triunfa. Entón, como consecuencia deso, José Otero sale da cárcel, se fai consello de guerra a xente que foi ali ao Pazo e a algún deles que non foi tamén, non? Entón, iso dá como resultado unha serie de fusilamientos de parte da xente que foi ali, e iso queda tamén digamos, na memoria da xente republicana logo da guerrilla, e no ano 49 volven ao Pazo e queiman o Pazo, non? E entón, nese momento, a destrucción do Pazo foi prácticamente total, quedando algunha das fachadas. O Pazo tiña 2 torres que prácticamente nadie se acordaba delas, o sea, nadie, o sea, a xente cando se enseñaban as fotos do Pazo antes do 49, ninguén recoñecía o Pazo. Vale. Entón, a finalidade do libro, o sea, nace desa forma, non? Que é ter os datos suficientes para poder logo intervir con criterio no que é o edificio, non? Evidentemente, despois eso toma outras connotacións, porque falas ca xente, xente que era relacionada ca familia do Pazo, xente relacionada con familias que logo sufriron a represión por culpa da toma do Pazo, non? Ao final é un traballo que o fixemos con moito gusto, encantados, non? No traballo, aparte de estar eu e estar esta xente que mencionaba antes, pois as fotografías actuais que se ven no libro son de Ana Amado, que é unha arquitecta e tamén fotógrafa daqui de Ferrol. Logo, toda a documentación gráfica se fixo ca xente do estudio, a maquetación tamén, e a publicación a levou para diante Medulia, o editorial Medulia. Nada, que eso, o que falábamos antes, que encantados de poder facer este libro, que ao final tamén está dedicado a toda esta xente de Ares, Mugardos, Cabanas e Fene, que teñen na memoria pois os acontecementos que ali sucederon. Bueno, quizáis o valor destes 3 proxectos sexa tamén o aspecto local, o que decía un poquinho Nuria antes, que cando se fala desta temática nos medios de comunicación, o tratamento que se fai desta temática precisamente escapa un pouco desas pequenas historias que teñen a mesma importancia que outras grandes historias que se contan. Neste caso, un microespazo como pode ser un lugar tan concreto como o que pasou dentro dun pazo, o que pasou no Concello de Mugardos, ou no caso de Nuria, percorrendo toda Galicia, Nuria, recuperando esas historias en distintos puntos da xeografía, non? Sí, se botades unha ollada ao podcast, daredes conta que non sigue unha estrutura lóxica, porque vou facendo os capítulos a medida que teño a oportunidade de conseguir tamén as voces, non? Entón, pódense escoitar por separado, podedes escoller a área que vos interese ou a temática que vos interese, non? Pero si me interesaba, porque
eu son da zona da Coruña, non? Eu sei o que é o campo da Rata, pero eu non sabía o que era a Volta dos Nove, non? Quero dicir, en todos os lugares hai espazos de represión, en todas as áreas xeográficas, pero é moi probable que a xente de Ferrolterra non coñeza os lugares do Baixo Miño. E a min parecíame moi importante vertebrar todo iso, non? Entón, no podcast, pois encontramos episodios dedicados á zona da Coruña, a zona de Compostela, a zona de Ferrolterra, a zona do Valmiñor, a zona da Raia, e despois hai capítulos temáticos relacionados, por exemplo, pois co padroado de protección á muller, con Meirás, outros lugares de expolio, como, por exemplo, as estatuas do Pórtico da Gloria, a Casa Cornide, e despois moitas historias tamén relacionadas coa resistencia antifascista, pois o que foi a guerrilla e os seus protagonistas. Teño unha entrevista, por exemplo, co último guerrilleiro que queda vivo, con Kiko, non? Que nos conta en primeira persona como foi a época dourada da guerrilla e como se desintegrou tamén, non? E eu creo que son historias que nos axudan a comprender moitas cousas, non? Porque as cousas foron, por que sucedeu o que sucedeu e que pasou con todos eses actores, non? E, bueno, para min está sendo unha, xa vos dixen antes, unha aprendizaxe e, bueno, creo que un pouco polo retorno que tes tamén, non? Pola interacción que tes tamén cas persoas que escoitan, pois tamén agradecen eso, que non solamente falen do teu lugar de residencia, sino poder coñecer outras historias que o mellor son moi coñecidas nesa área, pero que non conseguiron, non conseguen ser coñecidas a poucos kilómetros de distancia. Ese valor da proximidade tamén no caso de Vera e de Jorge, podémolo ver cando facedes esas presentacións, non? Que decíamos antes, Vera, que leva xa un lote de presentacións por toda a comarca, a resposta da xente, o interese precisamente, non? Que experta esta temática no caso do documental, tamén no caso do libro, as presentacións que houve do libro, pois ese interese, non, que esperta entre a veciñanza que ten ansias, non, de coñecer esas historias, non? Sí, é increíble. A resposta, a verdade, eu pensaba que eu iba a presentar unha vez e xa está, foronme chamando de todo Ferrolterra, foi increíble, e os coloquios posteriores teño que decir que son moitísimo máis interesantes que o propio documental, non? Tes xente de todo tipo, tes supervivintes que de repente se acercan a ti e che contan, non? Pois a mí me pasou isto, non? En Ares, por exemplo, nunha das presentacións apareceu unha señora, bueno, Cervás, de 90 anos, que me decía que ela estaba de nena na praia de Ares e veu como un home paseando cos seus fillos, pois o fusilaron ali diante e a familia todavía conserva a camisa manchada de sangre de ese pai, non? Son estas pequenas historias que che van contando, ou fillos e netos de escapados que che van narrando, oye, pois na miña casa que non se falaba, isto todo tuven que averigualo xa cando pasara todo, cando morreu meu abuelo, que de repente pois me decían, pois sí, este era o Riqueche, non? E che van contando como esas historias de decir, que importancia esta recuperación da memoria precisamente porque na miña casa non se falaba, ou esqueceuse a importancia de a xente que non só dos que foron ao monte, non, escaparon, sino o que falábamos antes, das que quedaron na casa, das que daban de comer, das que tiñan un refuxio, unha cova, e facían todo o posible, non? Pois unha das covas que tiña Loli Vázquez, o túnel de fuxida cruzaba toda a estrada para chegar casi ata o mar, non? E a día de hoxe, pois recuperando esas historias locales, chámase a Boca do Sangue, non? É unha destas lendas, porque aí se refuxiaban tamén os escapados, non? Nesa cova ao lado do mar para logo ter a opción de fuxir por mar, por terra, por ter varias opcións. A mí gustaríame reivindicar tamén a valentía desos silencios, porque non foi esquecemento, foi silencio para protexer probablemente os que viñan despois, non? E iso coincide casi todo o mundo nesa tal, non? E despois, porque se quixesen esquecer, pois non guardarían cartas, non guardarían diarios no fondo do fallado, non guardarían fotografías. Estaban esperando o momento para poder explicar, non? E a pouco que tires do fío no momento axeitado, consegues esas historias maravillosas como as de Vera, non? Totalmente, totalmente. De feito, comentando das fotografías, é moi doloroso, non? Porque unha das torturas máis leves, non, que facían como represión era queimar todas as fotografías para deixarte sin o recordo da existencia desa persona. Non chegaba solo
con fusilar ou con maltratar a familia, pegar, todo tipo de historias, sino que tamén quemaban fotografías. Eso é moi doloroso para a familia, que todo este tempo despois agradece moitísimo que recuperes esa historia, que as deixes falar, que lles des un espacio precisamente porque non teñen nada máis que eso, que a súa palabra, non? E que lle des a esa importancia. Sobre iso reflexiona Iria Morgade nunha novela maravillosa que se chama Quen escribirá a miña historia. Ela é historiadora, pero fixo esta novela tamén para chegar un pouco estas temáticas, non? E ela me dicía, ela estudou a zona de Camposancos, o campo de concentración, e ela me dicía, cando os presos facían eses debuxos, eles o que estaban era humanizándose, porque os trataban como animais, e eles querían que quedara constancia que aquí había un señor que se chamaba tal, que entrou tal día e que aquel día o levaron por diante. Non? Entón, era unha forma de humanizar ante tanto silencio e ante tanto intento de borrar, non? E por eso creo que son importantes estes traballos, non? Como os que estades mostrando aquí. Bueno, tamén no caso das presentacións do libro tamén moito interese tamén entre a poboación, non, Jorge? Se fixemos dúas, non podemos facer máis porque nos quedamos sin libros, non? Pero, bueno, antes con relación ao que falabas do local, non? Bueno, eu son de Cabanas, entón o Pazo do Piñeiro, pois, digamos que sabía un pouquiño o que sabía casi todo o mundo do Pazo, non? Que ali houbera un incendio, tal. Pero cando falamos do local, o sea, eu, para poder estar á altura de Bernardo Maiz ou de Carlos de Castro menos, porque eran datos que xa tiñamos dos archivos e tal, pero todo o que me contaba Bernardo, eu, claro, tuve tamén que facer o meu traballo de documentarme para poder estar ao nivel del, porque me falaba de Riqueche, de Pancho, deste, do outro. En principio había que estudiar non solamente o que era toda a guerrilla, a represión que hubo aquí na zona, sino entender pues, como se estruturaba todo eso, por exemplo, en Galicia, non? Desde que se funda o movimento guerrilleiro hasta logo a xente que tiñamos por aquí, non? E logo che pasaban detalles que eran curiosísimos, non? O sea, a miña nai tiña unha amiga, unha gran amiga, que era Olimpia, de Reguela, que vive aquí en Fene, 104 anos. Nunca na vida a miña nai me contou nada de que esta muller era nace da guerrilla, de que o irmán había estado na guerrilla, e era tampouco. O sea, o primeiro libro yo regalei a ela, o sea, o primeiro libro que quitamos, non, desto. Son cousas que ao final é transversal, o sea, non podes estudiar o local sin comprender o que está pasando, o que pasou en este caso en Galicia como mínimo, non? Bueno, temos que ir xa rematando, creo que podemos botar aquí máis tempo, pero bueno, temos que ir rematando. Bueno, como estamos falando de contidos especializados e, bueno, falando tamén dese alcance, non, que están a ter os distintos proxectos, quería preguntar un poquinho, atendendo, non, a esta temática de facendo memoria un poquinho, como conectar, non, coa mocidade a través destes proxectos que son especializados, como conectar coa mocidade, ademais nun momento ou nun contexto no que precisamente entre a xente máis nova pois afloran estes discursos que son preocupantes arredor pois da memoria histórica, arredor do franquismo e demais. Eu fago a través das redes sociais. Eu, aínda que os podcasts están en plataformas de audio, nas que queirades, iVoox, Spotify, todas as trapalladas que hai por aí, eu o que fago é publicar pequenos reels de un minuto, un reel sempre fago global con todas as voces que aparecen no capítulo, un minuto e medio, comparto a través de Facebook, Instagram, Xe e todas estas historias, e despois fago un reel por cada personaxe, por cada entrevista, non? Cas principais frases, co seu enlace ao capítulo, e evidentemente o volume de visualizacións do reels é infinitamente superior que o volume de escoitas, pero, bueno, para min xa é un éxito que o escoiten, porque a metade das veces xa sabedes como é o do scroll en Instagram, non? Que non pasan dos 3 segundos, non? Con que cheguen a metade do reel xa é un éxito. Si clican no enlace é para botar unha festa, pero si por riba, despois van a unha biblioteca ou unha librería, compran o libro, iso xa é non va máis, non? Eu creo que si é certo que
que falamos moitas veces, bueno, pois de como sobre todo a xente nova, pois bueno, pois o millor está blanqueando, bueno, hai de todo, creo que tampouco hai que demonizar, hai moita rapazada nova que ademais agora mesmo está facendo contidos relacionados coa memoria e eles si conectan porque falan a linguaxe dos seus compañeiros, que somos un poquinho máis maiores, pois nos costa un poquinho máis, non? Pero creo que, eu sempre digo, deixo as cousas aí, a modo de arquivo, e para que cada quen as consulte cando lles interese, non? Eu creo que tampouco hai que dar todo por perdido. Vera, nos comentabas antes, non, precisamente, presentacións que fixeches en institutos, non? Como é aí a resposta da rapazada? Aquí en Fene, ademais, para cuarto da ESO e primeiro de bacharelato. Teño que decir que foi unha sorpresa moi agradable. Eu iba un pouco con medo porque o desinterese podía ser alto, non xa que me poderan decir cousas, non, ou que se riran das historias, pero todo o contrario, atopeime xente moi concienciada, que entendían pois que o que lles pasou a estas dúas señoras pasoulles con 6 e 16 anos, e eles tiñan entre 14 e 16 anos, co cual se sentían identificados. En un momento do coloquio posterior pregunteilles, bueno, os adultos, os que somos agora adultos, que podemos facer para chegar a vos, non? Eles mesmos me decían, nada, eso é labor nosa e na nosa casa, pois non só que nos eduquen, que se fale, sino que nos tomemos o tempo de mirar estas cousas, non? Sorprendeume moitísimo esa resposta porque realmente sí creo que hai que ir máis aos institutos, creo que hai que acercarse a eles, pero creo que tamén temos eso que acabas de decir, que están blanqueando, que a xuventude de hoxe non sabe, pero todo isto sempre se dixo cíclicamente. Entón, eu creo que eles están dispostos a escoitar e a aprender. Hai proxectos que están desenvolvendo agora mesmo institutos que son para sacar o sombreiro. No Instituto Aranga están facendo un traballo de documentación á rapazada que é absolutamente espectacular, que vos convido a que o miredes. En Celanova igual, teñen unha unidade de memoria, están relacionados tamén coa Asociación de Memoria Histórica e fan proxectos colectivos. Claro que lles interesan as temáticas, pero bueno, tamén que facilitarlles o tránsito e deixarlles ser eles tamén protagonistas. Exacto. Bueno, temos que dicir a Jorge que unha das próximas presentacións que ten que facer é ou no Colexio de Ares ou no Instituto de Mugardos, por exemplo, non? Creo que sería moi interesante, non? Sin problema ningún. Incluso se nun momento dado queredes visitar o Pazo, estades todos invitados tamén, O sea, teríamos que organizarnos un pouco para ver como facemos, pero vamos, que non hai ningún problema. Sí, pois ese objetivo, ademais, é de sobra coñecida a miña reivindicación, neste caso, pois como veciño de Camouco, de que ese pazo, creo que estaban dos pasos axeitados para abrirse á veciñanza, que é algo que vimos demandando, non, a veciñanza de Camouco. Temos que deixar aquí porque xa marchamos se nos vai o tempo. Agradecemento a Nuria López, a Vera Varela e a Jorge Salgado pois por participar nesta mesa facendo memoria hoxe aquí nesta segunda edición do Festival de Podcast. De contado temos outra charla tamén ben interesante, Intelixencia Artificial e Sociedade. Quedades con esta mesa de debate. Nada, moitísimas grazas pola vosa atención e moi bo día.